era visto. A charanga de Lameiro. Na Choupana montaron unha banda de música. Mira ti por onde lle dou agora aos listos eses. E nós en Lameiro non podíamos quedar atrás. De eso nada. Non podíamos permitilo. Agora papá ten unha idea bárbara. Unha banda! Home, mortos de fame, carallo. Iso é algo decimonónico. Onde se viu? Unha banda. Eu digo de facer o de sempre. Imos alí e queimamos o local onde teño uns instrumentos, Claro, poquinhas que están amigos é de queimar cousas, meu. Bueno, é unha tradición familiar, xa sabes. E xa sabes que eu sempre fui moito de respetar as tradicións familiares. No, xa, faz ben. Eu teño unha idea mellor. Se vas decir ir ali a pegarlles unha malleira, estou a favor. Non, home, non, que va, non é iso, é algo moitísimo mellor. A ver, temos o palco da música morto de risa, non está? Pois hai que utilizalo. A que queres? Montar un coro? Que va, home, xa é un atraso, algo mellor. Unha orquestra sinfónica? Non, moito mellor. Ocho, non serás tan audaz de pensar o que eu creo que pensas. Efectivamente. Temos que deixar ese atraso de coros, orquestas e demais. Hai que botarse ao que ten futuro. A charanga. Boa! Que gran idea! Unha charanga! Eu sempre me quixen dedicar ao show business e a charanga vai me permitir. Se o único que sabedes tocar son as narices, ó. Elvira, ti non entende o espírito, Elvira. Por favor, non se trata de saber música, de ser virtuosos, de sacarallada, que va. É unha cuestión de pasalo ben, entendes? De andar por aí, de facerse notar. Como diría Luis Rial, unha charanga é festa e alegría. Pero algo haberá que saber tocar. Bueno, que va, non fai falta. Non se trata de escoitar, trátase de ver, é un escaparate. Por favor, cho pido, Moncho, non fagade lo ridículo que está todo o Lameiro pendiente de vos. Mira, eu levo a arte aquí no sangue, vai polas veas, Non fai falta saber solfeo, É como os mulatiños de Luxemburgo que levan o ritmo aquí nas veas, vamos, por favor. O bolero de Rapel, os que inventaron o bolero, non sabes? Que maravilla. Eu lánzome e non teño parada. Tiña que buscar alguén que soubese de música, pero claro, eso íame dar moito chollo. Nada, eu quería empezar canto antes. Así que tiña que buscar alguén aquí, preto de min, ao lado. Kevin, que? Ti sabes tocar algún instrumento? Non. É igual, tanto ten, o importante é a ilusión. A que che faría moita, pero moita ilusión tocar nunha charanga? Sí, claro. Esa é unha das maiores ilusións que teño na vida. Pois estás de sorte, porque vas tocar na charanga de Lameiro. ¡Guau! ¡Pero que ben! ¡Guau! ¿Qué me estás contando? Pero é de verdad, papá. Kevin, ti non sabes o que é unha charanga, verdade? Non, pero... Que? É igual, tanto ten. Mañá empezamos cos ensaios, E teño preparado para ti o mellor instrumento que hai nunha charanga, o máis crucial. O piano. No, piano, moito mellor, payaso. Os pratos. A cousa marchaba viento en popa toda mecha. Agora, nada máis que nos facía falta buscar un patrocinador. E quen mellor para ese posto que un amante da arte como a don Anselmo, o mecenas de Lameiro. O primeiro é unha charanga oficial en Lameiro. E despois, o Palacio da Ópera, da Música, e máis. Xa que está a favor do tema, vai colaborar con nós, non? Naturalmente, a miña implicación neste proxecto é do 100%. É que canto vai poñer logo? O meu vello violonchelo. O violonchelo. Como me pegaba mamá cada vez que me equivocaba nunha nota. Mamá é a súa paixón pola música. Xa, pero é que nós estábamos pensando noutro tipo de colaboración. Sei, no Pillamán. E tranquilo. A resposta é sí. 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 É que canto? Non sexas vulgar, Moncho. Estamos falando de arte con mayúsculas. Vou ser o voso director. Non mo agradezas. Fago encantado. Anselmo, de que vai vestido? Imos facer arte, Moncho. Hai que ir vestidos como os artistas. Ti que carallo tocas? Un cazú ignorante, payaso, cara ti Manolo del Bombo. Este instrumento é internacional e ten moita prestancia. Eu comprei isto aos feirantes, Non sei como se toca, pero verás que enseguida saco son. Ben, attenzione, per piacere, caballeros. Imos comezar cun clásico. Mami, ¿qué será lo que quiere? Pero eso son palabras mayores, don Anselmo, Eso é un temazo, iso é para charangas virtuosas, non sei se nós... Non te asustes, Puscas, nos podemos con iso e con moito máis. Por favor, alegro ma non tropo, de acordo? Normal. Alegro ma non tropo. Normal. A de tes. 1, 2, 3.
Maestro Moncho, adiantaste un chisco na entrada. Cada un no seu tempo. Va, outra vez, sen desanimarse. E recordade, ma non tropo. Alegro, ma non tropo. Acá. 1, 2, 3. Os comezos sempre son difíciles. Pero soábamos ben, E tocábamos varios estilos, varios paus. O paso dobre, a cumbia, unha de Pimpinela e a de Titanic, que tan ben soaba. Que ben o seguista, casi choro de emoción. Estaba me imaginando aí mesmo no Titanic antes da fundira. Son o rei do mundo! Como? Pero fundiu o Titanic. Pero cando foi iso? Eu non terei de nada. Cabaleiros, teño que dicir que estou algo máis que orgulloso deste ensayo. Pois eu creo que falla algo. Pero tranquilos, teño unha idea. Unha das miñas grandes ideas. Bonito, Faltaba isto. Isto é outra cousa. Que? Que che parece? Horrible. Mira, perdón que che diga, pero non tens nin puñetera idea do sentido do espectáculo, oíche? Non tens nin idea. Isto é o que fai falta para ser unha charanga de verdade. E xa teño o nome axeitado. Ai, sí? Cal? Os Cocoguaios de Lameiro. Un nome con resonancias internacionais e moita clase. E con ese nome, este uniforme, triunfamos seguro, muller. Sí. Agora só falta que saibades tocar algo. Pero cala a boca, anda, por favor. A música nesto da charanga é secundario, sabe todo o mundo. E por fin, chegou o día da primeira actuación. Xa estábamos queimados de tanto ensaio. 2 horas, e xa tiñamos polo menos 20 temas. Estábamos todos algo ansiosos. Pode parecer doado desde fora, pero non o é, amigos, non o é. Dios, que ben saiu! Pluscuamperfecto! A marcha turca de moza! Anselmo, levamos 20 minutos ensaiando e para min é unha eternidade. Estamos preparados. O único que non me convence de todo é o uniforme. Que ten o uniforme? Isto vai ser un éxito. Mire pa aquí. Temos que entrar a xente polos ollos, non, Anselmo? Temos que marchar que agardan por nós. Estou desexando empezar. Teño mal día, pero os ouvises non permiten malos días. Ademais, debémonos ao noso público. Así se fala, Lino, sí, señor. Hoxe nacen os Cocoguaios de Lameiro. Veña, vámonos comer o mundo. Tocamos. Digamos que a cousa non saiu alá moi ben. Nunca tanta xente alporizada vin na miña vida. Tiráronnos de todo, amigo, de todo. Como se puxeron. Nos, que maneira de tirarnos cousas, home. Se burlaron todos os meus compañeiros, Se ven ali un par de lavazadas, non estuvo mal de todo. Tampouco, Isto non pode quedar así. Temos que facer unha profunda reflexión. Estou totalmente de acordo. Está inadmisible, home. Non nos podemos permitir máis. Entón, estamos todos de acordo en que isto foi un desastre. Kevin, é que só a noso nos ocorre. Parece mentira. É que aquí en Lameiro non hai cultura musical. Non, Moncho, fala ben. En xeral, neste país a xente non ten cultura. Non entenden nada. É como botarlle margaridas aos porcos. Desagradecidos. Unha panda de ignorantes, home, iso é o que... Pero nós seguíamos ca nosa teima de ser músicos. Sí, é de levar o gusto musical de Lameiro. Don Anselmo tivo unha idea. Cavalieri, a charanga non acaba de funcionar. Temos que ir máis alá. Unha orquestra de cámara. Os virtuosos de Lameiro. Que tal? Comezamos. A Primavera, de Vivaldi. Molto alegre. 1, 2, 3.